Bueno, o que vos decía antes, cunha botiña de agua, non fai falta máis, vale? Cunha botiña de agua, e xa demos. Empezas a facer a levadura, queda como pomada, vale? E con isto garantizamos que se faga ben a levadura, que se mezcle ben por todo o pan, e que non sepa, pois ben, e seguimos facendo o que fixemos hasta ahora. Que pasa se botades moita auga? Primeiro, que vos pode quedar a masa máis blanda, e segundo, que vos dé bastante máis traballo, porque vais a facer bastante a masa, e vais a volver a chegar a este punto que chegaste aquí coa masa, vai vos costar bastante. Vale? Entón, aí sí que vos vais a acordar de mí. Aí sí que... Pasamos un poquinho, bueno, agora, o que vos dicía antes, a masa está nos falando. E aquí, vedes como que non está a superficie igual de tersa que estaba antes. Cambiou bastante a superficie do pan. Porque o gluten está se rompendo, vale? Necesita, pois, un pouquinho de descanso máis. Aquí o pan está nos falando. Está dicindo, Dani, déxame darme caña, que teño que descansar un pouco, vale? Entón, deixamos descansar 5 minutiños, vale? Despois, volvemos a dar un pouquinho máis de amasado, xa teríamos listo para mañana. O único que temos que facer é metelo no bol, infirmalo e para a nevera. Hasta o día siguiente. Entón, aí o que vai pasar vai ser que nesa fermentación tan prolongada que vai a traballar a levadura tan lenta, vamos a conseguir que o pan se cargue de aromas, se cargue de sabor e se cargue do que de verdade ten que saber o pan. Non que, por desgracia, pois, hoxe en día, pois, en moitos sitios, pois, o pan non sabe a pan. E principalmente por eso. Bueno, hai unha parte da panadería que é o boleado. O boleado do pan, para que utilizamos os panadeiros, para darlle unha forma igual ao pan, e para depois nos poder traballar a partir de aí comer, vale? O boleado como se fai? Pois é moi fácil. Nos collemos a peza, damos a volta, e o único que temos que facer é o seguinte: ir cerrando como se fora un sobre. Tallante hacia dentro, e facemos así, e facemos un cuadrado, non como se fora un sobre. Volvemos a pegalo, damos a volta, e temos unha forma de bola perfecta, vale? Depois o único que temos que facer é cerralo ben. Isto, que non vos salga a primeira vez, é normal. Como se fai o pirucho pan gadeco, vale? O piruchiño que teñen todo o pan, o típico pan de pirucho. Pois bueno, é super fácil, a verdade que non ten... Moita xente pensa que o que facemos é poñer unha pelotiña encima desto. Non. Vale, cortamos de farinha o pan e pizcamos unha porción de masa. É así como se colgara, vale? Non vai romper, non pasa nada. E se rompe, a ver, é pan. Non se rompe abaixo o edificio, non é unha licencia aquí de técnico en panadería, non pasa nada, vale? Sacamos, apretamos un poquinho o cuello, vale? Apretamos un poquinho o cuello. Queda, fijaros que parece que como que se rompera, vale? Pero hai unha fina tela que une o resto, vale? Apretamos, damos voltiñas e cacamos para baixo. E ya temos. Simple, vale? Non ten nada máis que isto. Isto, o que fixemos aí, tamén podemos facer así, tal cual, vale? Non ten máis ciencia. Isto que se chama un pan desestruturado. Non o concepto de panadería. Yo creo que vale. Por ahí. Quedó muy artístico. Por certo, non toques o pan quente, pero... Mira, no meu caso as mans son de panadeiro, non hai problema. Mira unha cousa, para ser o primer pan non pasa nada, vai salir ben. Pero o que vos dicía antes, ao non estar a superficie quente, o pan, por a parte de abaixo, vai se poñer un poquinho blando, vale? Pero é por eso, porque a superficie no que botamos tuvo que se quentar ainda, antes de entrar ao forno. Entonces, pois, ese pequeniño defecto ya vamos a topar, vale? Alexandra y al recto el mío. Sí. ¿Por qué yo voy a cagar? Sí, non pasa nada. De verdad, qué churrillo. Como se chamaba a película? El último samurai era. Non pasa nada, De feito, en moitos libros de panadería ten un corte que afirma o panadeiro, non? Que non vai disparar su propio igual. É bastante verdad. Porque todos temos unha inclinación de cuchilla, todos temos unha forma de cortar diferente. Mira, ¿Ves algo tú hay un corte al mío así un poco? inspirado. Vale. Bueno, voy a hacer un corte pues un poquinho diferente, vale? Vamos a botar así fariña. Voy a hacer un corte, pues tipo espiga, vale?
Fixadevos que non fago máis que un corte superficial, non necesita máis. Vale? Claro, que pasa se empezamos a meter o pan, o primeiro pan, cando non está ben, que os últimos van a entrar demasiado fermentados, non? Neste caso, sobre todo, que temos bastante cantidad deles, pois vai ser o que vai pasar.